Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos unha xornada máis coa información local na radio e na televisión municipal de Cerceda, hoxe martes, día 6 do mes de maio. Hoxe llesimos a falar da visita do delegado de goberno, unha vez máis veu a Cerceda, en este caso para comprobar a inversión feita na senda peonil de Xermar. Falaremos tamén da festa social da terceira idade, son casi xa as 600 persoas anotadas. Falaremos tamén de esa invitación que fai o Concello de Cerceda aos máis xóvenes para ver o partido de Liga de ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona. Hoxe é o último día. O pasado venres se fixo un homenaxe a Miguel Vázquez, doble campeón galego de carreiras de montaña. Este cercedense, escoitaremos e miraremos esa homenaxe, esa reportaxe. Tamén falaremos da Poseidón Reis, que será o 31 de maio. Falaremos da segunda festa dos veciños polo rural e da homenaxe ao cura don Albino Verdía, a renovación do DNI e do pasaporte que se pode facer este mes aquí en Cerceda e tamén de que foi axudicada a planta de residuos textis que albergará Sogama. En canto tempo para mañán a predición é de novo de ceus prácticamente despexados e unha lixeira suba xa das temperaturas. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, recibiu o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, para comprobar as obras da senda peonil que vai dende Ribasoutas a Xermar, na carretera AC400. A actuación se marca na convocatoria de axudas do Programa de Rexeneración e Reto Demográfico do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, cun presuposto que ronda os 800.000 euros con cargo ao IDAE. Tiveron a oportunidade, xunto con demais concelleiros, de percorrer parte desa senda peonil que abrangue máis ou menos 2 kilómetros, parte dela en madeira e outra parte en formigón. Imos a escoitar precisamente as verbas tanto do alcalde como do delegado do goberno na visita que fixeron hoxe. Bo día, no que vai de mandato levamos feito en torno a un centenar de obras de distinta natureza. Viais, beirarrúas, sendas, saneamentos, e o certo é que as iniciativas proceden todas do propio goberno. Hai un feito que é sintomático, que é o de que todas as grandes investimentos que se levan feitos e os que quedan por facer proceden do programa electoral do Partido Socialista no ano 2023. Incluso de cara ao que está por vir, podemos ser moi contundentes nesa afirmación. A Escola Infantil Municipal, as obras nos 3 campos de fútbol que están proxectadas para este mandato, a humanización do campo da feira, a ESE eléctrica que queremos impulsar, a depuradora de Meirama, os 2 proxectos vinculados á transición xusta que están saindo neste momento a contratación, todos estaban refletidos, e iso é indiscutible, no programa electoral do Partido Socialista no ano 2023. O mesmo pasa con esta senda de Xermar, que é unha senda que recibe un financiamento por parte do Instituto de Diversificación e Aforro Enerxético, Goberno de España, de máis de 600.000 euros, son case 2 kilómetros de senda, como acabades de ver, 2 metros de ancho e que leva tamén unha solución de pluviais. Ao final é unha senda que interconecta a que xa se executara na zona de San Vicenzo Casaldabre e tamén a de Ribasoutras, que ao final está a carón do casco urbano e posteriormente tamén conecta co polígono industrial do Acevedo e con eses recursos que temos ali, que son o Xardín Botánico, o Parque Acuático e o paseo fluvial do río Cabancos, co cal estamos logrando unha interconexión peonil dentro do territorio do Concello de Cerceda que eu creo que é moi importante. Xa se fixeran outras sendas con financiación do IDAE, eu sempre o quero resaltar, a senda peonil que antes decía de San Vicenzo a Casaldabre, a de Ribasoutas, a de Gosende, a da Silva a Tablilla, a da Picota en Xasteda, a que conecta o Pau do Lobo co Acevedo, e con esa política vamos a seguir, sobre todo porque é algo que financia Europa, esa seguridade, esa mobilidade peonil, esa reducción de emisións de CO2 e ademais cunha porcentaxe de financiación moi importante, como van sendo neste caso na de Xermar dun 85%, pero a través do IDAE tamén se fixeron outras obras moi importantes en Cerceda, a rehabilitación do Museo do Moucho, da que están disfrutando as nosas maiores e os nosos maiores, a implantación de alumeado LED na parroquia de Xasteda e na Baixa de Cerceda, que é unha política que, como antes decía, a través da ESE, imos continuar. Tamén son exemplos
desa contribución por parte do IDAE ao desenvolvemento do noso Concello e por parte do Goberno de España tamén hai outras actuacións moi importantes que hai que resaltar. Por un lado, a Vía Verde, a súa execución procediu de fondos do Estado conseguidos en Europa. Por outro lado, tamén a rehabilitación que se fixo do Centro Social de Xesteda procediu de fondos de transición xusta. Por outro lado, estáse facendo neste momento unha mellora da estación Cerceda-Meirama que mellora a interoperabilidade e a seguridade da mesma, que tamén valoramos moi favorablemente e que procede de fondos do Estado. Isto, ao final, o que demostra son dúas cousas. Por un lado, a aposta que o Goberno de España fai en Cerceda, a súa contribución, que já hai que recoñecer, e por outro lado tamén o acerto do Concello á hora de obter fondos que nos permitan desenvolver todas estas políticas, que ao final non é política de cemento, é unha política que mellora a calidade de vida da xente e que podemos ver a diario. Non para aquí, porque aínda vai haber máis inversións por parte do Estado aquí, non? Sí. Por exemplo, eu destacaría os fondos de transición xusta. Neste momento, por parte do Instituto de Transición Xusta, xa é comprometida unha mellora a través de placas fotovoltaicas no parque acuático, que está saindo neste momento a contratación, que vai permitir autoconsumo e tamén vai permitir, en principio, quecer a auga. A partir de aí, teremos que seguir desenvolvendo políticas que melloran o parque acuático. Nós temos un anteproxecto de ampliación que, lóxicamente, tamén o imos a mover nas administracións, sobre todo a vida conta de que está saindo competencia en determinados territorios de Galicia. Nese sentido, o parque acuático da provincia da Coruña temos que destacalo especialmente e nós estamos convencidos de que vai ter futuro. O outro día tiñamos o 11 das vías, na cal se aproveitaba un pouco a presencia da Vía Verde, pero tamén do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial do Río Cabancos. Ese Paseo Fluvial do Río Cabancos, con fondos de transición xusta, vaise mellorar e vaise ampliar. E despois, por outra banda, está toda a aposta industrial que o Goberno de España ten consignada neste momento en Cerceda. Por un lado, 5 proxectos de inversión de máis de 60 millóns de euros, para os cales aporta o Goberno máis de 16 millóns, e por outro lado está a aportación para a futura planta de hidróxeno verde, que neste momento está en tramitación, que son de 15 millóns de euros, e que sin duda tamén é unha gran aposta pola xeración de riqueza e polo emprego no noso Concello, que é algo que temos que agradecer. En primeiro lugar, gracias ao alcalde, efectivamente, o Goberno de España está co Concello de Cerceda por moitas razóns, porque é un concello reto demográfico, e segundo, porque é un desos concellos de transición xusta. E, ademais, porque, efectivamente, xustamente é un desos concellos que está aproveitando os fondos do plan de recuperación. O que hoxe estamos vendo é, ni máis ni menos que eses fondos nos que inicialmente se lle poñían problemas por parte de algúns forzas políticas, eses fondos que aínda a día de hoxe hai algunhas administracións que negan que estén chegando, e hoxe vemos aquí, pois, esta obra que ven dos fondos do plan de recuperación, 754.000 euros que aquí están investidos, dos cales 600, máis 630 pon, ni máis ni menos que neste caso o Goberno de España. Por lo tanto, efectivamente, en todas esas obras, este é unha delas, pero o alcalde enumeraba pormenorizadamente, además creo que olvidándose prácticamente de ningunha, todo o que se leva feito, todo o que se está a facer e todo o que se vai facer, que é o máis importante. Falamos de investimentos de máis de 25 millóns de euros que se levan investidos por parte en política industrial, en política municipal e en política local, xustamente no Concello de Cerceda. E, polo tanto, xustamente cunha intención, primeiro, darlle unha nova vida industrial, unha nova vida en canto á xeración de postos de traballo de calidade, e, en segundo lugar, tamén mirar polo que é a propia habitabilidade de xente, volvelo un concello moito máis xeneroso, moito máis habitable e moito máis consorte coa propia transición xusta. Por lo tanto, estamos, a verdade, que hoxe aquí encantados de ver esta obra e, dende logo, de vir aquí de cada pouco alcalde, porque, efectivamente, Cerceda é ni máis ni menos que un deses concellos nos que, traballando conxuntamente con esa colaboración institucional, estamos conseguindo moitísimas cousas, e as que se van a conseguir, dende logo, o propio alcalde ten na cabeza todo o concello, todas as obras feitas, todas as que está a facer e todas as que quere facer. Por lo tanto, nunca mellor alcalde tuvo Cerceda que o que temos aquí. Sabe vostede varias veces, non sei se isto implica que vai a ter que vir máis veces, eso sería boa señal para Cerceda. Eu creo que o que acaba de anunciar o alcalde implica que vou a ter que empadronarme en Cerceda artificialmente, porque todo o que ten previsto e efectivamente se vai levar a cabo, porque efectivamente o Goberno de España está volcado co Concello de Cerceda por moitas razóns, pero fundamentalmente por unha, e cal é, que hai alguén que quere facer moitas cousas para os veciños e as veciñas, e polo tanto aquelas persoas, aqueles alcaldes que queren facer moitas cousas para o benestar dos veciños e veciñas, para todos os veciños, dende os máis maiores, decía el, con esa rehabilitación dese museo, hasta os máis novos, con esa posibilidade de quedarse a traballar na súa terra, o Goberno de España sempre estará aí con el. E polo tanto, este delegado do Goberno virá as veces que faga falta, e como se hai que quedarse aquí días e días.
Cambiamos de tema, agora falamosles da festa da terceira idade que será o 17 de maio. A festa social de Cerceda da terceira idade será o 17 de maio, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, en Cerceda, ás 2 da tarde. Decirlle que o plazo para anotarse aínda está aberto, vai estar aberto ata que remate esta semana. As inscripcións poden facelas por teléfono no 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta do Concello. Decirlles que a día de hoxe xa son casi as 600 persoas anotadas para a festa social da terceira idade do 17 de maio. Poden seguir aínda inscribíndose. Por outra parte, falamos de que o Concello de Cerceda invita a xuventude para ver o partido de Liga da ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona. Decirlles que hoxe é o último día, hoxe remata o plazo para anotarse neste partido. Será o encontro este xoves xa, pasado mañán, día 8 de maio, no auditorio, ou mellor dito, vai a ser este partido no Coliseum da Coruña a partir das 8:30 da tarde deste xoves. A saída de Cerceda, o bus, será ás 7 da tarde. Un partido deste xoves da Liga ACB entre o Básquet Coruña contra o Barcelona, encontro importante para os coruñeses na súa loita por manter a categoría. Poden anotarse a través dun enlace que atoparán na web municipal www.cerceda.org ou con calquera das redes sociais que tamén ten o Concello de Cerceda. E se teñen algunha dúbida, poden chamar por teléfono ao 981 68 50 01. O pasado venres tivo lugar unha homenaxe a Miguel Vázquez Grela, doble campeón galego en carreiras de montaña. Foi o pasado venres a 1:30 da tarde no Salón de Plenos un acto de homenaxe a este deportista cercedense, Miguel Vázquez Grela, doble campeón de Galicia en carreiras de montaña no ano 2023 e 2024. Ademais, tamén é deportista embaixador da Vía Verde. Imos a lembrar como foi ese acto de recoñecemento. Hoxe viñemos aquí a facer un acto moi sinxelo que ao final do que se trata é dun agradecemento ao labor de promoción que o noso deportista Miguel Vázquez, 2 veces campeón de Galicia de carreira por montaña, fixo un favor da Vía Verde, un recurso do que sempre poñemos en valor que permite facer sen tránsito motorizado 36 km xa prácticamente neste momento que nos permiten conectar coa Xionlla, un recurso turístico ao que já hai que dar máis difusión, que ademais ven favorecendo a presencia de eventos que aunan ese doble binomio que van a ser a natureza e o deporte. E, sin máis, damoslle o micro a Miguel para que nos comente tamén o que considere pertinente. Nós, si decirlle que estamos moi orgullosos do seu traballo e moi orgullosos tamén do arraigamento que ten co noso territorio. Miguel, todos sabemos que é un rapaz que estudiou aquí no CPI o Cruce, moi traballador, ademais, que eu ben o sei, e estamos, como digo, orgullosos do papel que ven desempeñando no deporte. Eu sei que é unha persoa moi competitiva, dende fai moito tempo, e así o está demostrando. E nada, que lle vai moi ben e nós aquí ao seu carón seguiremos. Eu dicir que moitas gracias ao Concello e que siga apoiando o deporte como está facendo. Onte tamén darlle enhoraboa desde aquí que teño a oportunidade ao club da miña aldea que logrou o ascenso. É un club no que militei moitos anos e que lle teño moito cariño. E nada, seguir apoiando o deporte, sobre todo as categorías inferiores e os rapaces, que é o importante. E nada, unha vez máis moitas gracias e seguirei entrenando e competindo mentre o corpo aguante. Graciñas. Falando de deportistas e de deporte, Cerceda acollerá a cuarta edición da carreira de obstáculos Poseidon Race. Será o día 31 deste mes de maio e será, como decimos, a cuarta edición que ten a día de hoxe prácticamente 1000 persoas anotadas. Será pola mañán, como novedade, comenzará con o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático. O 100% do recadado será para doar á Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio para esta primeira carreira é de 10 euros. Logo xa pola tarde, ao mediodía, comenzará a Poseidon Race, a carreira de obstáculos, donde primeiro irán
os de élite, logo irán os starter, irán as parexas e tamén os aficionados. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa nesta categoría élite. Dende os seus comenzos foi un éxito de 4 edicións, despois aínda sigue crecendo. Van a estar este ano de novo os campeóns de España, algúns campeóns de Europa e tamén xente e deportistas que veñen de outros lados do mundo. Cambiamos de tema para falarlles da segunda festa Veciños polo Rural. Este sábado que ven xa no pabellón da Silva, a partir das 2 da tarde, se celebra a segunda festa de Veciños polo Rural, donde se fará un gran xantar e ademais irá acompañada de música. A intención da asociación é de pasar un día de conversas, de risas e de baile coa veciñanza. En canto o menú, pois será a base de empanada, paella a fartar, postre e café. O precio para os socios é de 12 euros, para os non socios 18 euros e a rapazada de 5 a 10 anos 5 euros. Os menores de 5 anos será gratuita. Pola tarde, despois do xantar, hai unha sobremesa coa vocalista Mary. Poden reservar todos os que queiran os tickets antes de este xoves, é dicir, pasado mañán será o último día para retirar os tickets. Poden facelo con calquera membro da xunta directiva ou, se queren, no teléfono 686 31 94 83, 686 31 94 83. Mais, en este caso, máis eventos. Falamos dunha homenaxe que se fai ao cura don Albino Verdía. Será o sábado 31 deste mes de maio, donde un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas de Meirama, de Lesta e de Mercurín. O acto vai a comenzar cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde no aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. Despois do xantar, pola tarde tamén actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Falamos da renovación do DNI e do pasaporte que se pode facer aquí en Cerceda o próximo 21 deste mes de maio. Decirlle que ata que se esgoten as plazas se pode pedir cita para renovar o DNI e, como novedade, tamén o pasaporte en Cerceda. Os axentes ou unha unidade móvil da Policía Nacional estará en Cerceda o mércores 21 de maio para facer este trámite no Auditorio Municipal. Teñen que pedir cita nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa. Lembrar que se trata da renovación do DNI ou do pasaporte o mércores 21 de maio. Falamos de a planta de residuos textís que se vai a ubicar en Cerceda. E vai estar funcionando no 2026, estará funcionando esta nova planta pública de clasificación de residuos textis de Galicia. Por primeira vez, Galicia vai a contar con unha planta pública para tratar residuos textis, unha instalación que se vai a localizar no complexo medioambiental de Sogama e que ocupará 8.000 metros cadrados e terá unha capacidade inicial de 3.000 toneladas anuais que se poderán ampliar ata as 24.000. Foi axudicada por 22,4 millóns de euros. Entrará en funcionamento no segundo trimestre do ano 2026, do ano que ven. Na súa primeira fase crearase entre 16 e 30 empregos directos, priorizando a contratación de persoas con discapacidade ou en risco de exclusión social. O proxecto que se axudicará vai a servir para que os concellos e empresas do sector cumplan a normativa de reducir o uso do vertedoiro. En canto ao tempo, Galicia vai a continuar mañán ca influencia das altas presións localizadas sobre as illas británicas, achegando estabilidade. Deste xeito, mañán os ceus van a estar en xeral pouco anubrados ou completamente despexados. Poden haber algunhas nubes de destacamento en comarcas do norte. As temperaturas van a experimentar un ascenso, que será máis acusado nos valores mínimos. Os ventos soprando do nordés, con intervalos de fortes no litoral da Coruña pola tarde. Co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.